Que me Vale. mirador, Marta y María José. pero Puede de ser a moi filla. boa tinta. ¿Qué pasa? Cando paseaba pola Alameda do Cantón de Ferrol. Primeiro teño que dicirte que non sei se sabes que a Alameda é a primeira de toda Galicia. E además, escoitade. Está en Ferrol o conde Duque Suevos. Quen A ven? vosotras dúas os digo o conde Duque Suevos. Onde voi? E busca Mira que grupo de mozas en muller idade casadeira. casadeira, Sí. Sí, anda a buscar muller. Cal de vos pensades que será afortunada que poderá vivir comigo no meu castelo de Canido? Ai, tú que estás envuelta para regalo. Por favor. Ai, parece Caballero. como que estás un pouco espida comparada co resto, pero é a forrar traballo, no fondo. Verdad? Qué elegancia, ao principio foi un susto, pero agora xa caín. Non perdades esta fin de semana o Festival Ilustrado en Ferrol, no que podemos viaxar o século XVII, entendemos un período de gran esplendor para a cidade, non? Por suposto. No século XVIII, cando Ferrol colle a súa categoría de cidade, Vale. porque é unha cidade departamental, gracias á chegada dos asteleiros e a chegada do arsenal e os militares. Esa xente boa que chegou a Ferrol para darlle prosperidade e agora aí estamos. Entendes? Desde aquela cidade inventada, non bicho unha cidade como a Ferrol, todas as rúas en cuadrículas e cuidado, Sí. Pero Pepo é de Ferrol. E son de Ferrol, amigo, Claro que non sí. se me ve. É lá. É de Ferrol, Pepo. Son de Ferrol, pero xa saindo. Bueno, que hoxe imos falar de ilustración, despois entramos en leas de datas, porque das ruedas cuadriculadas eso non viu como modernismo. No. Modernismo Vale. é o chocolate. O reggaetón. O diseño matemático das cuadrículas ven da ilustración do século Foi unha XVIII. cidade feita para enxeñeiros e altos mandos da Armada. Sí, señor. Entón tiene que ser cómoda, práctica e funcional. E agora quedounos como un tesouro que opta a ser Patrimonio Mundial da UNESCO. Sí, señor. E de aí reivindicación e un pouco este evento que Patrimonio organizaron. Mundial, e o que estamos tamén é a recoller firmas a través da páxina do Concello para acadar e que nos den ese título que nos merecemos Mundial. como a cidade de Patrimonio Mundial. E van 5 edicións coa deste ano da Festa de Ilustración. Este Avalada ano- polo... Esta é a quinta, non? E a quinta, quinta. este A ano quinta. va a haber máis de A quinta. 300 persoas caracterizadas. Pero estes traxes podes alquilar ou hai que facelos ou hai que compralos? Estos traxes tedes varias opcións. Se ti sabes o podes facer. E se non, temos, por primeira vez, se ha posto unha tenda efímera na calle Real a vista de todo o que pase para poder alugarlos. Se alugan, pues, desde 20 euros os dos nenos hasta 50 euros os 3 días do fin de semana. Hai que dicir que os que traemos hoxe son todos de Toñito de Poi. Sí, pero son unha persona máis... Péganlle, Claro, son unha persona máis ilustrada que hai aquí, que son o único que ten un FP. Pues tranquilamente. Bueno, falando de FP, Falando de FP. hai un ciclo de perruquería e maquillaxe de Ferrol que está colaborando tamén con todo isto, así como tamén a Universidade de Maiores, o máster de allí de Ferrol, e a Armada, porque o Arsenal está involucrado nisto xa desde hai Ah, sí? un par de anos. Si, empezou o Almirante Frutos, agora é o Almirante Villar, que parece que é outra persoa, o Almirante Villar, pero non, é Gonzalo, que é de Ferrol, e que ali está dando todas Qué as maravilla. facilidades do Apoyando. mesmo. Temos que ter en conta que o Arsenal de Ferrol é un dos edificios Sí. que representan a ilustración. O único arsenal militar que queda activo en Europa desa época. No, dende logo- É un dato tamén moi interesante a ter en Pois conta. xa só, digamos, a caracterización, ao vestiario, todo o que se reivindica, as asignaturas que se piden, parece maravilla como para ir esta fin de semana a Ferrol. Non entendo, Pepo Suevos, tú estás metido na organización? Aquí está o tema. No, está todo por cartos. no, o que pasa é que todas estas mozas son integrantes dunha rondalla feminina que hai en Ferrol, que se chama Soelas, e cada ano teñen un padriño. Pois eu teño a honra este 2025 de ser o padriño, e entón estou intentando sempre que podo acompañalas a todas partes, que non é case nunca, tamén che vou dicir. Pero hoxe coincidiu ben e aquí estamos. Bravo, que bonito. Aplausos. Un aplauso ilustrado, un aplauso. ¡Aplaude! Nos coita ali. A xente de ilustración fala moi baixinho. Que Está,
Estábamos a ver que estaban bailando minué, bailas o minué na O ilustración. minué, sí, señor, bailamos o minué. Que sabes ti bailar o minué, O Pepo? minué, ponte aquí comigo. A ver, ó, como Madre é? mía. A ver, estás preparada? Eu Quen é- sempre estou preparada. Quen empeza, ti ou eu? Non sei como se empeza, pero eu arranco. Pois entón empezo eu. Dalle, mira. veña. Mira, vouche catar os pasos como nas clases de zumba. Ven, estás, mira. Saúdo. Pero son eu primeiro, que ata aí. Saúdo. Venga. Pasiño, pasiño, saúdo. Pasiño, pasiño, saúdo. E agora clóname. E por qué? Porque así o minué. Pasiño, pasiño. Onde vas? Pa diante. Onde pa diante? Mira, collado no Juan, mellor que a ti. E agora retiraste e saúdo outra vez. No, alá, saúdo atrás. Só o verdadeiro onde eu queira. Non é onde ti queiras, porque é un minué, é unha coreografía estándar. Mira, mira. Mira como xa a xente preparada, mira. Mira, mira, mira. Ves? E agora? Vas cordar un pé. Pois esta cousa facendo... Vale, e agora? Agora, os dous a un tempo e marcámonos coas mans. Sento caguete. E agora retirada, así. E agora douche a miña man, ti das man. Non, outra, cruzado, cruzado. E facemos unha volta en 4 tempos. 1, 2, 3 e 4. Biche, que onde vas? No, era vai por libre, un minué Catro temas, de interpretación catro- libre. Recórdame a película do Titanic, que bailaban así como... A mí tamén me Moi está estiraos. entrando frío. Bueno, pois... Bueno, pois fantástico, entón. A ver, é unha recreación histórica que ten un pouco, pois, tamén esa parte lúdica, onde, pois, hai baile, hai paparota, hai festa, hai convivencia, hai ambientazo en Ferrol. Cabe Entón, pois, mencionar tamén, perdón, cala a miña que cámara. este ano, por culpa da choiva, Sí. Sí. hubo un cambio no programa. Está todo tamén na web, cambiamos ubicación. Cambian ubicación, Parador... ¿no? Bueno, pero creo que- Casino, Que sempre sí, se dixo en Parador, Galicia, Casino y Arsenal. se chove, E facémolo Arsenal. no pabellón. Claro que sí. E que estades todos convidados. Pois moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí no Quen Anda Aí. Xa saben que teñen unha cita maravillosa esta fin de semana en Ferrol. Arrancámoslo